Aquí en Lugo denunciando a situación que están a pasar os produtores de carne en base a vacas nodrizas. Entendemos que é unha situación bastante difícil e estamos denunciando públicamente porque entendemos que temos que empezar a facelo. Estamos dentro dunha campaña de sensibilización cara á opinión pública que empezábamos outro día en Orense diante dunha gran superficie e hoxe continuamos aquí tamén diante de outra gran superficie. Temos dous obxectivos fundamentales. Por un lado, o que queremos é deixarlle claro á opinión pública que necesitamos da súa complicidade para que este sector funcione. Este sector é totalmente estratégico para Galicia, imprescindible, está ubicado nas zonas de máis problemas demográficos e sociales que ten Galicia. En esta provincia estamos a falar de alrededor de 6.000 produtores que teñen esta actividade, 6.000 explotacións que teñen esta actividade, que podemos decir fácilmente que estamos falando entre 10 e 12.000 produtores de carne, ubicados, xa digo, nas zonas de montaña, nas zonas demográficamente máis difíciles. Por lo tanto, non temos ninguna duda que é un sector estratégico, é un sector que está a producir por abaixo dos costes de producción e estamos, por lo tanto, incumplindo a lei de cadena. Entendemos que necesitamos acortar a lei de cadena posible, necesitamos a complicidade de todos os actores da cadena e, por lo tanto, hoxe aquí estamos a decir a unha gran superficie ubicada en Galicia con bastante implantación e que non ten un solo gramo de carne de producción galega. Xa digo, necesitamos da súa complicidade e necesitamos que a opinión pública conozca isto para que actúe en consecuencia. Por outro lado, tamén temos que ter claro que esta situación neste sector debemos arreglar o antes posible. Temos que involucrar a administración, neste caso a administración galega. A Xunta de Galicia non pode pasar por alto esta situación. Hoxe, outro día o conselleiro facía anuncio de que este era un sector sensible, que iba a haber axudas e, bueno, nos parece positivo que anuncias axudas, pero, bueno, as axudas que anunciou é unha reprogramación do PDR que lle supón que a administración autonómica e a estatal gasten un solo céntimo. Entón, iso é o de quedar ben e non gastar un duro. Nos entendemos que fan falta fondos propios, que temos que ser capaces de cubrir os costes de produción e que eses costes de produción na parte que falta ten que ser compensados con axudas públicas. Estas explotacións, ninguna delas pudo acollerse a ningún tipo de ERTE, a ningún tipo de axuda pública, a ningún tipo de axuda de ningún tipo e están tirando de aforros ou están tirando de endeudamento. Por lo tanto, a situación é grave, o chamamento é a a opinión pública e fundamentalmente a que se arbitren medidas dun xeito inmediato. Facíamos algunha inspección en algún destes centros e había carne de Bulgaria, carne de Polonia, carne dos países do oeste e xa digo, é chamativo. Eu simplemente facía unha comparación outro día cos nosos compañeros de Asturias. Se ti vas a Asturias, as principales cadenas de distribución están casi obligadas a ter carne asturiana e neste caso, xa digo, temos que involucrar a esta xente e temos que involucrar a opinión pública porque este sector é totalmente estratégico e fai falta que a carne de Galicia se venda como carne de Galicia, ten que ser producción certificada de Galicia, por lo tanto, amparada en ternera gallega e temos que señalar a aqueles que non o fan porque eu creo que se están portando mal con gas. Estamos inmediatamente, eu creo que é importante poñer en marcha un observatorio de precios en Galicia. É dicir, non pode ser que estemos a producir entre 50 e 60 céntimos por abaixo dos costes de producción. Cualquier análisis que collas de producción de vacuno de carne en Galicia está por abaixo de eso, 40, 50 céntimos do que nos están a pagar ahora, por lo tanto estamos a perder cuartos. Necesitamos poñer xa en marcha, en riba da mesa, o observatorio de precios. Ese observatorio de precios ten que marcar tendencias, teñemos que poñer en marcha xa a mesa de precios e, de feito, xa tarde hai unha reunión para activar a mesa de precios e a partir de aí o que temos é que ser capaces de que a cadena de valor sea transparente e sea efectiva. Cumplir a lei de cadena, ni máis ni menos, que cobramos os costes de producción, que haxa un pequeno beneficio para a producción e que todos os eslabóns da cadena sean transparentes. Non pode ser que se nos aplicara no mes de marzo, unha baixada de en torno ao 25%, porque non se vendían unhas piezas fundamentales. Nos decían que non se vendían os chuleteros e que había que baixar o precio porque non vendían os chuleteros. É un insulto á inteligencia que vayas a cualquier tienda xa da certificada galega e un kilo de chuletas valga 16 euros. Alguén nos está engañando e temos que poñerlo de manifiesto xa.